Este sábado celebrase no Castro de San Amaro a Romería do San Lucas. Non é un día festivo, pero certar na fin de semana non se estableceu desta maneira. O mesmo que ocorrerá o vindeiro ano, segundo se falou na pasada comisión informativa do Concello, xa que caerá en domingo e seguirá a ser a festa local o día da Romaría do Faro. Este ano no San Lucas haberá, como sempre, misas en honra ao santo e xantar popular sábado e domingo. Os días pecharánse con verbenas. E serán moitos os chantadinos que se animarán a cumprir coa tradición, a devoción e a troula, co desexo de que o tempo acompañe para chegarse á ermida do San Lucas na parroquia de Mato.